A Deputación de Ourense rexistrou hoxe 5 solicitudes á convocatoria estatal para a recuperación de danos en infraestructuras municipais e rede viaria provincial e insular, aprobada pola Secretaría de Estado de Política Territorial o pasado 18 de xuño, o abeiro da declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil polas inundacións e outros fenómenos meteorolóxicos adversos rexistrados entre o 10 de novembro de 2025 e o 9 de febreiro de 2026. As 5 actuacións redactadas pola área de infraestructuras da Deputación están vinculadas ao episodio de fortes choivas do ano pasado e en xaneiro e suman un orzamento de total de 2.206.000 euros. Estas actuacións inclúen varias obras como a reconstrucción e estabilización de muros de escolleira, a limpeza de foxos e desaugadoiros na zona sur da provincia ou o reforzo de firme en estradas provinciais. A actuación de maior envergadura, distribuída en 4 lotes centro, norte, oeste e sur, repara a capa de rodaxe de 13 estradas provinciais afectadas por baches, brandóns e descarnaduras que comprometían a impermeabilidade do firme e a seguridade do tráfico. Estas solicitudes enmárcanse no réxime de subvención de ata o 50% do custo previsto no acordo do Consello de Ministros do 10 de febreiro de 2026 e quedan agora pendentes de tramitación pola subdelegación do Goberno de Ourense.